Venga, vamos allá. Tú leva a miña. Tú leva a miña aí hasta Zacebance e eu levo a túa. Que pasa que tú tes as manetas, mi má, pa que che se cansen os puños aí. Casa, hai que levar para arriba, non sei. Telas que levar como antebrazo este así. A ver... Canto a máis, tú mira, mira, David. Así reventas armados. A ver, espera acá. Pero ese é de curso de enduro, David. O que pasa é que tú farlle caso ao Rodolfo, que nunca... Claro, o Rodolfo si vai por aí a un sitio reventase o home. A ver, ven acá. Tens que estar así, mira. Tú tens que estar así. Mira. Isto ten que estar así. E vas te cansar armados moito menos. Pero bueno, se xa te acostumbraches así, o que queres que che faga? Sabes que pasa, Carlos? Ti faz máis pistas e máis tramos largos. E nós estamos todos... Ao contrario. Isto é pa cronos, é pa tramos cortos. É ao contrario. Isto é de enduro, é pa cronos. En trialeras e todo así, mira. Eu non me canso nada de armaos aí cando ando con vos por aí. Eu non me cansei todavía, pero... Subo eu ou non? No, pero nesas zonas duras, mira. Mira, eu sempre vou con estes dos dedos. Un no embrague e outro no freno. E cando ando por aí con vos, mira. Claro, pero a túa é como esta. No. Eu non me... Como lle dies No. No, pero eu sempre tuve motor vellas e tamén eu sempre as levo así. No, Sempre sí, pero eso te lo que, bueno, vai tú... Sube, a ver, tú que opinas. A min cansa. No, eu xa vexo así.